Hola a todos, náufragos e náufragas. Bueno, hoxe vos veño a contar aquí unha anécdota que tive a oportunidade de escoitar de Pepe Formoso, o exdirector da Radio Nordés e Radio Neria. Unha das anécdotas que tive a oportunidade de escoitar e que quería compartir con vos era a da colisión do Andros Fortune na ría de Corcubión. Anteriormente, eu xa escribira un artigo sobre este caso, pero hoxe veño con novidades. Veño cargado de novidades e quería compartilas con vos. Pepe Formoso, contanos unha anécdota que lle contou o seu pai. Unha anécdota moi interesante. Pepe, contanos que o seu pai traballaba na SICAR, en C, que foi a empresa que se encargou de facer a reparación do Andros Fortune. Como di Pepe, o formigón que se empregou para a reparación non se foi un día para outro, está claro. E estuveron 24 horas traballando para facer o hormigón. Di que foron 80 toneladas métricas que se utilizaron para arranxar o avería que tiña buque. Tamén outra curiosidade que nos conta aquí Pepe, que lle contou o seu pai, é que entre os ferros do buque quedara un ou dous cadáveres. Bueno, para non soldar nin nada, pois quedaron os cadáveres entre o formigón. Bueno, eu sempre digo que as anécdotas dos veciños son unha auténtica joia. É unhas anécdotas históricas que se van perdendo co paso do tempo. E bueno, é unha das cousas que non me gustaría que pasara, por eso vos veño a contar aquí esta curiosa anécdota sobre a colisión do Andros Fortune. Bueno, gracias Pepe Formoso, un saúdo a todos aqueles que estades vendo o vídeo, un millón de gracias.